É porque a memoria, inda que queiran borrala, inda que queiran facela desaparecer, está con nós, está aquí con nós, está nesa mensaxe que vos digo ao principio de sesión de xuto, en centos e miles de cartas de testemunhas de voces. Recordo que meu pai era músico, tiña un taller de zapatería e unha taberna, xa que non podía exercer de funcionario no concello, que era a súa profesión dende comezo dos anos 30, porque o seu pasado republicano e a súa estadía no Lazareto conlevaba unha condea de 30 anos e que de algún xeito repercutía na súa vida cotián, que soubo levar con ironía e fino humor.